todas, pais, nais, alumnos, alumnas e profesores e profesoras. Damos a benvida a este Festival de Nadal que celebramos aquí, no colexio. As vacacións de Nadal xa están aquí e hoxe vamos a celebrar que remata o trimestre e que nos vamos de vacacións para esperar a Papá Noel e os Rei Magos, que premiarán o noso esforzo ou, polo contrario, traránnos carbón. Pero non será o noso caso, a que non? Vamos a empezar coas actuacións. Agora van a entrar en escena os rapaces infantis. Os rapaces do primeiro ciclo cantarán unha pausoliña titulada Zumba Zumba e o Pandeiro. Un aplauso para eles. Thank you.